O pasado 2 de febreiro, o Consello de Ministros aprobou un decreto que establece a categoría de enfermidade profesional a aqueles sanitarios contaxiados pola COVID. Pero este decreto non inclúe ao persoal non sanitario dos centros hospitalarios. Neste caso están incluídos celadores, limpiadores ou condutores de ambulancia. Por exemplo, un paciente que pode ser este caso, non? Un paciente positivo en COVID, os meus dous compañeiros, que son os dous compañeiros, son personal sanitario propio da Consellería, do Sergas. Si dos tres nos contagiáramos os tres, eles dous si terían como enfermedade laboral, sin embargo eu non, que estou igual con eles na ambulancia, fago, estou neses 2 metros cuadrados que ten unha ambulancia dentro, eu non estaría considerado como enfermedade profesional. De todos os contaxiados rexistrados en Galicia, entre os profesionais dos centros hospitalarios, un 20% corresponde a persoal non sanitario. Dende estes sectores sinalan que en moitos casos son os máis expostos á enfermidade. Sobre todo cando vamos a domicilios, cando é un ambiente hostil, totalmente hostil, porque son domicilios nos que non coñecemos, non é un entorno controlado, vamos ao mellor a deixar un paciente ou a coller un paciente no que a familia ao mellor está sin mascarilla, porque claro, dentro do entorno familiar están sin mascarilla, non sabemos, chegas ali, a xente está nerviosa, entón é un ambiente totalmente incontrolado, non é como, por exemplo, o mellor pode ser nun outro lado, que é un pouco máis controlado. Entón, vemos que hai bastante esa discriminación de cara ao personal de emerxencias, vamos. Debido a esta exclusión, representantes da CIGA e do personal sanitario e non sanitario do Hospital do Salnés manifestáronse diante do centro. Falamos, lóxicamente, que quedan fora o tema do sector das ambulancias, quedan todos fora, o personal celadores, que lóxicamente moven as cadillas, quedan fora, todo o personal de cuidados queda fora, co cal entendemos que o que dicimos de que é discriminatorio, é clasista e é incluso en este momento tamén restrictivo, é o por que queremos facer este tipo de denuncia, non? Dende a CIGA reclaman que se inclúa nesta categoría a todos os traballos expostos ao risco de contagio, a marxe de que sexan traballadores dunha empresa pública ou privada. Agardan que o Goberno rectifique e que estenda a protección a todos os traballadores dos hospitais.